Vamos ver como se monta un fular elástico. O fular elástico, digamos que é o máis básico de todos os portabebés. É un portabebés económico, é un portabebés que se axusta perfectamente ao corpo do bebé recén nacido, que nos vai durar pouquiño tempo porque máis aló dos 6 meses xa se nos vai quedar corto, pero que nos dá moi boas solucións para eses primeiros 6 meses do bebé. O que facemos para montar o fular elástico, en primeiro lugar, ver cal é o centro do fular. Normalmente ven marcado por unha etiqueta. Entón, unha vez que temos identificado o centro, o que vamos facer é facer unha cruz atrás. Podemos facelo de varios xeitos. Podemos levar a tela á espalda, deste xeito, ou podemos traer os extremos, xuntar os extremos atrás, cruzalos e unha vez cruzados, traer cada un a un ombro. O que temos que conseguir é facer unha cruz na espalda sin que se nos retorza a tela, é dicir, sin que nos pase isto. Vale? Que quede dereitiña. Unha vez aí, eu sempre vos recomendo, cando vides pola tendiña, sempre vos recomendo que non deixedes a tea estendida, senón que xuntedes a tea toda máis ou menos á altura do peito e que lle demos máis ou menos este marxe, o marxe dunha man metida entre o corpo e o fular. Este é un fular Jópediz, non é excesivamente elástico porque non ten elastano, sino que a elasticidade lle dá a forma na que está tecida o fío. Si tedes un fular máis elástico ca isto, o que teredes é que axustar máis, de acordo? Para conseguir un bo axuste do bebé. Unha vez aquí, metemos as dúas bandas por dentro da banda central e cruzámolas, sempre coidando de que nos quede dereitiño, vale? Que non se nos retorza polo camiño, que nos quede dereitiño. E unha vez aí, cruzamos unha sobre a outra e recollemos na cintura, de acordo? Non vamos recoller máis abaixo, porque se recolléramos aquí abaixo vamos perder a tensión. Recollemos na cintura e simplemente podemos facer un nudo atrás, podemos facer un nudo adiante, como queiramos. Xa temos montado o fular e agora imos colocar o bebé. Para colocar o bebé, o primeiro que facemos é despexar a banda que queda máis pegada ao corpo, porque é nesta banda onde primeiro imos colocar o bebé, de acordo? Así que baixamos a banda central, baixamos esta banda lateral ata a altura do codo e agora sí collemos o bebé. Si vemos que a banda está excesivamente pegada ao noso corpo e temos a sensación de que non vai coller aí o bebé, o que facemos é traer un pouquiño de banda de atrás cara adiante, vale? Facéndolle un pouco de oco. Collemos o noso bebé, traemos a súa cabeciña á altura do ombro, vale? Para axudar a que repouse sobre el, máis ou menos a súa barriga contra o noso ombro. Desta forma vamos facilitar o paso da perna. Pasamos a súa perniña e vamos deixando que veña ao centro. É moi importante que respetemos a postura natural do noso bebé, que é a postura ranita. Cando deitades sobre unha cama, fixadevos como están as súas perniñas ou cando vos poñedes diante dun espello con el ou con ela, a súa postura é unha postura ranita. Pois é moi importante que esa postura se manteña no portabebés. O único que facemos é acompañar a súa postura natural. Repartimos a banda dende un xeonllo
ata o outro xeonllo e pasamos a segunda banda. Traémola ao ombro e estendemos. E a terceira banda, que foi a primeira que puxemos a central, localizamos a etiqueta, aquí a tedes, e así como localizamos a banda, o que facemos é seguila e pasar o seu peiño. E o mesmo co outro peiño. E unha vez que pasaron os pés, estiramos a banda por toda a espalda. Fixademos, unha vez aquí sei que o bebé está ben colocado porque lle chego a dar un bico e porque si me inclino cara adiante non se separa do meu peito. Isto sempre vos vai dar a pauta de que o bebé está ben colocado. E mirade, moitas veces plantexadesnos na tenda a dúbida de se caerá, de se neses fulares que van anudados non corren o risco de caer. Fixadevos, teño o fular desanudado e o bebé sigue suxeito, así que poderíamos desfacer o nudo si fose necesario para nós recolocar a banda para estar máis cómodas. O bebé tende a xirar a súa cabeza. A ver hacia onde Lala ahora, fixadevos, está pegadiña a min, vale? Pero a tendencia do bebé vai ser a ladear a cabeza, vale? Se non está dormido, probablemente non quererá que lle tapemos a cabeza, pero cando se durme podemos tapala coa banda que cae sobre o seu cogote. Se nos agobia, que a veces tamén non lo plantexades, se nos agobia que estea tan tapado, podemos facer o seguinte: retirar e retirar deste xeito, Lala porque ten aquí o seu babeiriño deste xeito, queda protexida a súa cabeciña, a súa nuca e témolo á vista. É moi importante sempre que portemos o noso bebé recén nacido que as vías respiratorias estén á vista. Temos que velas, por eso sempre decimos que a altura correcta dun bebé é a altura dun bico. Para retiralo, o único que temos que facer é baixar unha banda, baixar a outra banda, retirala do seu culete e a terceira banda. Deste xeito podemos quitar o bebé, facer o que necesitemos facer, cambiarlle o cueiro, darlle de mamar e continuar co fular posto, sin telo que quitar para non ter que andalo anudando de cada vez.